No 1947 a botica de Perfecto Feijóo deixou o número 1 da Rúa Michelena. O espazo do popular local ocupa o dende 2020 a xeadería Stromboli, que estes días está de celebración. Hai algo máis dun ano que o seu propietario creou un produto que xa é un clásico en Pontevedra, os rabacholitos. Son un mini croissants de mantequilla con diferentes coberturas de chocolate, son 8 diferentes. Combínase os chocolates entre eles. Leva un secreto especial para que polo sabor, que obviamente non se pode contar. Creo que lle dá ese toque característico, tanto gusta. Como xa imaginarán, os rabacholitos collen o nome do rabachol, o loro máis popular da historia pontevedresa. E para celebrar o seu aniversario apostan por estreitar aínda máis os lazos coa cidade. A xente acercábase a coller o produto, sobre todo a xente máis de fora, os turistas preguntaban un pouco como iba, de que era eso do rabachol, claro, un loro, unha estatua ali fora, tanta historia, pois, e non podemos pararnos a contar todo. Rubén Rodríguez quere responder agora estas preguntas dende as caixas do seu produto estrela. Os textos orixinais do farmacéutico Eduardo Esteban recollen toda a tradición do rabachol e a súa relación co entroido pontevedrés. Confórmase cunha historia común nas caixas, por dentro, en galego e en castelán, e despois polo lateral, ten cada caixa conta unha historia diferente sobre a botica, sobre Don Perfecto Feijóo. Grazas a eles saberemos, por exemplo, que Miguel de Unamuno visitou a botica ou coñeceremos a teoría da orixe galega de Cristóbal Colón. Todo acompañado das ilustracións da artista pontevedresa Ana Seoane. Deume unhas clases, as festas que quere celebrar, porque as ilustracións van dependendo de un pouco os puntos de venta que tiña, non? Pois para cumpleanos, para o entroido, evidentemente, porque polo enterro de Rabachol, se coñecedes a historia, primavera, Día da Nai, etc. E como tamén está situado no Camiño de Santiago, non podía faltar o Xacobeo. O Nadal, o entroido pirata ou o San Valentín son algunhas das épocas do ano que se reflicten nas novas caixas dos rabacholitos, uns doces que están decididos a converterse nun dos símbolos da cidade.